Hoxe en Santiago de Compostela non hai servizo de bombeiros. É dicir, hoxe os veciños e veciñas de Santiago, as persoas que nos visitan e mesmo o noso patrimonio, non teñen garantida a súa seguridade de producirse algunha emerxencia. Efectivamente, vos convocamos para falar da dramática situación, pensamos que é dramática a situación do Parque de Bombeiros. Hoxe nos levantamos coa nova de que a quenda que entrou en servizo ás 10 da noite de onte únicamente está composta por 3 efectivos. O número de bombeiros por quenda, estes 3 efectivos, non cubre os mínimos efectivos exixidos no propio Plan de Emerxencias Municipal, que establece o ideal en 12 efectivos por quenda. Debería haber sempre, como mínimo, 9 bombeiros, pero no mellor dos casos hai normalmente 5, pero hoxe hai 3. Hoxe, 27 de outubro, hai na capital de Galicia 3 bombeiros e un policía local de calle. Capital de Galicia, Santiago de Compostela, 3 bombeiros e un policía local de calle. Si agora mesmo hai un incidente, solo haberá un modo de atendela. Teríamos que solicitar o apoio, o auxilio dos bombeiros de Brión, Boiro, Ordes ou de calquera outro concello da contorna. E isto non é unha hipótese. Isto ocorreu xa a noite do venres ao sábado pasado. Ante a carencia de efectivos do noso parque municipal, tiveron que desplazarse a Santiago varias unidades de bombeiros de Brión e de Padrón para atender os 2 incendios que se produciron. Santiago de Compostela, capital de Galicia, non conta a día de hoxe cos recursos suficientes para atender as súas propias emerxencias. Pensamos que se non podemos cubrir 2 incendios na cidade cos nosos propios medios, que algo grave está pasando. Reclamamos varias veces, sin éxito, levar ao máximo as posibilidades da oferta de emprego público para priorizar as plazas de bombeiros e de policías. Os bombeiros levan meses cubrindo estas carencias por responsabilidade coa cidade e cos seus propios compañeiros realizando horas extras, creo que todos o sabemos. Horas extras que este goberno municipal leva máis dun ano sin pagar. E creemos que é dobremente irresponsable que o Concello estea demorando o pagamento desas horas extras tanto a policías locais como a bombeiros desde hai máis dun ano ante esta situación. Santiago ten unha grave carencia de efectivos de policía e de bombeiros, sin que o goberno local, parece, tome conciencia da gravidade desta situación, que non só se conforma co actual déficit de efectivos e non prioriza a incorporación de novos efectivos que palíen esta carencia, sino que pon a trancos a que cobren as horas extras que por propia responsabilidade se prestan a realizar tanto policías locais como bombeiros. O único que fixo o goberno de Goretti San Martín respecto do parque de bombeiros foi facer anuncios. O sabedes ben, foi anunciar o acordo para a comarcalización do parque, pero a partir de aí nada de nada. Mentres temos esta grave carencia de efectivos, sin que o goberno local provea medidas para arranxalo, o proxecto de comarcalización do parque de bombeiros segue paralizado por culpa do propio Concello que non é capaz siquera de presentar un proxecto de construcción. Deuse moita prisa no seu momento en anunciar o acordo para a comarcalización e a nova localización do parque, pero cando se ten que poñer a traballar en serio, a propaganda deixa paso ao silencio e á inactividade. A parálise, a incapacidade e incluso a indolencia é xa marca de identidade desta xestión deste goberno municipal, que non ten ámbito nin departamento que escape da súa indolente xestión. Pero cando estamos a falar do básico, cando estamos a falar de seguridade e de emerxencias, cando estamos a falar da propia seguridade de bombeiros, policías e cidadáns, esta indolencia tórnase en neglixencia. E se o fai ademais, a pesar das advertencias, tanto de policías como de bombeiros, pensamos que en neglixencia grave.
a necesidade de contar cos efectivos necesarios para o parque de bombeiros e para a policía local, pensamos que non admite demoras e exiximos unha solución inmediata. Non hai departamento neste goberno local que funcione mínimamente conforme ao que Santiago necesita. Pensamos que Goretti San Martín perdeu claramente o pulso da xestión na nosa cidade. Hai uns días a señora San Martín, cando denunciábamos outra problemática da cidade, acusábanos de dar nomes e apelidos de un cidadán anónimo. Algo que, por certo, insistimos, non é certo, non é verdade. Naquel momento non o fixemos, pero hoxe sí imos preguntar con nomes e apelidos a Goretti San Martín Rei e a cada un dos seus concelleiros e concelleiras si durmen tranquilos pola noite. Durme tranquilo Xanduro, sabendo que se se produce unha emerxencia non hai recursos para responder á mesma e, polo tanto, se está poñendo en risco a seguridade dos veciños. Dende cando sabe o goberno de BNG e Compostela Aberta que a capital de Galicia estaría hoxe sen bombeiros? A quen fai responsable desta situación Goretti San Martín? Vaise producir algún cese por ter chegado a este punto? O concelleiro responsable desta situación é o mesmo concelleiro responsable ou irresponsable, xa non sabemos, da falta de contrato dos centros culturais, da falta de contrato do transporte urbano, da falta de contrato da Praza de Abastos. Ata cando vai seguir a alcaldesa respaldando a nelixente xestión de Xanduro? Queremos saber que vai a facer o goberno de BNG e Compostela Aberta para arranxar de inmediato esta gravísima situación. Que máis ten que pasar para que admitan que o seu goberno minoritario non é capaz de xestionar a capital de Galicia?